Bos días, temos hoxe a sorte e a honra de contar coa presenza do presidente da Real Academia Galega, Víctor Fernández Freixanes. El é doutor en Filoloxía Románica pola Universidade de Santiago e foi un dos máis importantes editores deste país, primeiro en Xerais e logo en Galaxia. Esa editorial mítica que ni sequera é unha empresa, senón unha fundación que persegue nomeadamente unha rendibilidade social e cultural. É tamén escritor de novela longa e pertence, pois, a ese grupo de narradores río que chamaría Carlos Casares e que non abundaban na literatura galega do século XX. A súa novela, O triángulo inscrito na circunferencia, recibiu o Premio Blanco Amor en 1970. A cidade dos Césares, o Premio de Narrativa Gonzalo Torrente Ballester en 1992. Profesor da Facultade de Ciencias da Comunicación e entre os seus moitos oficios sempre se reivindicou como xornalista ou como comunicador. Traballou na radio, na televisión. Lembramos, por exemplo, un extraordinario programa sobre a literatura chamado A Trave de Ouro e realizou múltiples entrevistas e reportaxes que ás veces se converteron en libros. Entre eles podemos alentar dous. Por unha banda, Memorias dun fuxido, sobre a vida e morte do guerrilleiro antifranquista Manuel González Fresco, que foi finalista ao Premio Internacional da Prensa, e por outra banda, Unha ducia de galegos, unha obra que lemos os alumnos de bacharelato e que supuxo para nós o reto de poder coñecer directamente as opinións sobre múltiples temas de algunhas das figuras clave da literatura e da cultura galega. Benvido, Víctor, a Oída Ribeira do Louro e desexámosche moitos éxitos na presidencia da Real Academia Galega a que accediches en marzo. Éxitos, por exemplo, nas túas propostas para promocionar o uso do galego, creando dinámicas novas que cheguen á sociedade, a xente nova e ás familias. Logo, se queres, podes falarnos un pouco disso. E éxitos tamén nese desexo que tantas veces ti manifestaches a hora de que se tome moito máis en serio o coñecemento das culturas galega, catalá e vasca no conxunto do Estado. Efectivamente, sería fermoso que nas escolas de todo o Estado se ensinase a Rosalía de Castro, Salvador Espriu ou a Gabriel Aresti, da mesma maneira que se ensina a Quevedo ou a García Lorca. Moitas grazas. Bueno, gracias Alejandro, gracias Gisela, gracias a todos vos, gracias a Delio, gracias a directora que andaba por aí e aos compañeiros e compañeiras que asistides a este acto. A ver, hai moitísimo tempo que non teño eu esta experiencia de enfrontarme aos alumnos e alumnas de bacharelato. Eu fui profesor de bacharelato durante 9 anos da miña vida, ali no Instituto Santo Tomé de Freixeiro, en Vigo, nos anos 80. Facíame gracia Xixela que decía que recordamos o programa A Trave de Ouro e tal. Xixela, non naceras, o sea, que non recordades nada, escoitachedes falar e tal. E outro día, cando empezamos a presentar este libro na Coruña, en Santiago, eu escollín, en Pontevedra presentou este libro, esta edición do libro, porque claro, este é un libro que ten 41 anos, hai que pensar iso, non? E que despois de 41 anos volver a presentar un libro e poder falar do libro, pois, eu teño que reconocer que é un éxito do libro, non? É un éxito do libro e é un éxito, bueno, supoño que tamén algo do autor, pero dos 12 protagonistas que están recollidos no libro, que son un poucos que lle dan ao libro esa vida. 3 deles aínda viven, como sabedes, que é Méndez Ferrín, Alonso Montero e Xosé Manuel Beiras. O resto, pois, xa non están, pero se viaxades por este libro dende o século XIX, que é a memoria de Ramón Otero Pedrallo, hasta Carlos Casares, que é o autor a que se dedicou este ano o Día das Letras Galegas, e é un autor que pertence á xeración inmediatamente anterior á miña. Eu teño xusto 10 anos menos dos que tería Carlos Casares agora. Carlos Casares naceu o 24 de agosto, día de San Bartolomeu, o día que nace o diaño, o día 24 de decembro nace Jesucristo. O día 24 de agosto nace o diaño, na tradición occidental. O 24 de agosto de 1941 naceu Carlos Casares e o 24 de agosto de 1951 nacín eu. O sea que levábamos xustos 10 días. O diaño naceu muitísimo antes. A miña primeira novia nacera o 24 de decembro. Non había nada que facer, como podedes imaginar.
Pois ben, nesa viaxe que vai dende Otero Pedrallo hasta Carlos Casares, pois é un pouco unha viaxe dialogada coa cultura galega do século XX, ca literatura galega do século XX. Eu digo sempre que este é un libro para os que vos guste escribir, aquelas e aqueles que lles, a ver, quen levaten a man, quen escribe, quen lle gusta escribir? Unha. A ti tamén. Está lleno pola mirada, porque a veces a mirada fala máis que a... Bueno, hai unha. Pois é, que vos gusta escribir, este é un libro que vos debe interesar, porque é un libro onde se falan moitos aspectos da cociña do escritor, ou da cociña dos escritores, é dicir, dos procesos de escribir, como nacen os libros, como se escribe, as preocupacións que ten o escritor cando se enfrenta pois a unha obra literaria, por que se escribe unha cousa ou non. Aqueles que lles interese, os lectores, os vos lectores, e o que lles interese un pouco a memoria de Galicia e da cultura galega, que foi este país, como se foi desenvolvendo este país nos últimos 100 anos, pois tédelo aí, porque Otero Pedrallo representa pois a esa memoria dos tempos dos vellos fidalgos e das vellas aldeas, cando decía el, se podía entrar en Ourense a cabalo debaixo das viñas. Podías ir, decía Otero Pedrallo, podías ir dende Ribadavia hasta Ourense a cabalo e ibas sempre por debaixo das viñas, todas as estradas e os camiños emparrados con viñas altas. Esa Galicia desapareceu, é unha Galicia que pertence un pouco á memoria dos tempos, hasta a Galicia máis nova, máis activa, aquela Galicia que se movía políticamente moi contra a ditadura de Franco, etc., que está representada nos últimos entrevistados. E entonces, falando un pouco, ou viaxando pola literatura, viaxando polos libros e viaxando polos autores, pois temos a oportunidade de dialogar con eles, de escoitalos falar. Cantos de vos lichedes este ano, por exemplo, a Carlos Casares? Canto de vos lichedes este ano a Celso Emilio Ferreiro? Bueno, este ano no, pero outros anos... Bueno, outros anos. Cantos de vos lichedes a Méndez Ferreiro? Algúns contos de Méndez Ferreiro. Bueno, pois os que lichedes a Casares, ou que lichedes a Vento Ferido, por exemplo, que é un libro así que circula, o Ilustrísimo, por exemplo, que ainda que a entrevista está feita antes de que Casares escribira Ilustrísimo. As entrevistas están feitas no 73, 74, 75, ainda vivía Franco, e o libro estuvo moito tempo, bueno, bastantes meses parado na censura, sin poder publicar, o publicouse cando morreu Franco, pois aos poucos meses de morrer Franco. Pois os que lichedes eses libros tedes a oportunidade agora de escoitar falar os autores. Lemos a Otero Pedrallo, ou lemos a Celso Emilio Ferreiro, ou lemos a Luis Seoane, ou lemos un texto de Méndez Ferrén, e logo, bueno, vamos a falar con eles. E entonces a oportunidade que dá o libro é poder falar con eles e poder dialogar con eles. Hai entrevistas moi bonitas, por exemplo, a de Otero Pedrallo. Otero Pedrallo era un patriarca. Cando fun ver a Rúa da Paz, xa foi pouco antes de morrer. Pero estaba sentado nunha mesa camilla, unha mesa braseiro, cunha mantiña por riba das pernas, pero moi ben de cabeza, e díxome, que queres tomar? Eu tiña 24 anos cando escribín este libro, o sea, que era un ramazolo bastante atrevido. E entón, pois, alá cheguei, e díxome, que queres tomar? E eu, non sei, un café, non queres tomar un whisky? E dixo, sí, un whisky. E ali me puxo un whisky, me botei a whisky, e debí de beber 3 whiskys e tal. E entón, díxome, recordo que estaba ao lado un bello amigo dele que se chamaba Leuter, están enterrados os dous no mesmo cemiterio de San Francisco en Ourense, casi xuntos, unha campa ao lado da outra. E decía, que queres saber? Entón dixen eu, pois, eu quería que me contara como era a súa infancia. Non preguntei máis. Estuvo falando 4 horas. Depois eu, o que iben foi
De hecho, reconstruir a entrevista e ir metendo as preguntas e ir estructurando o que me ia contando, logo volvín ao cabo dunha semana ou 2 semanas onde a él para estructurar un pouco todo aquilo, pero estuvo falando durante 4 horas seguidas e pum, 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 era imparable, non? Bueno, moitas cousas están no libro e outras non, pero ali está. Por tanto, é a primeira vez que me enfrento así a unha aula de rapaces novos que cando presentamos o libro que vos contaba antes en Santiago, en Coruña, pois en vez de levar aos que aínda viven, a Beiras, a Ferrín ou a Alonso Montero, dixenlle, a mí gustaríame que xente nova que naceu despois do libro presente o libro e que nos diga este libro ten interés para vos. Bueno, e ali houve de todo. Bueno, a verdade que a xente que presentou o libro, que eran periodistas, eran mulleres, no libro non hai mulleres, é unha reflexión importante. No libro non hai mulleres, son 12 galegos. E entón decíame unha delas, Tamara Montero, que é columnista da Voz de Galicia, decíame, bueno, eu o que notei é que todo sigue igual. Dixen, todo sigue igual. Nos últimos 40 ou 50 anos demos saltos xigantescos cara adiante. Avanzamos como nunca imaginades que se podía avanzar. E tamén perdimos oportunidades moitísimas de poder facer mellor. Porque podemos facerlo moitísimo mellor. Pero aquela Galicia que cando eu era neno, que tiña a idade que tedes vos agora aquí ao Instituto de Pontevedra, a Galicia de hoxe hai un abismo, non? E en parte está tamén recollida nese libro, se ides viaxando por aí. Entón, é algo que, bueno, que me gustaría tamén preguntarvos a vos, que licedes o libro, non sei canto de vos non vou preguntar, non vou entrar en intimidades. Pero aqueles que leches o libro, pois, se vos dixo algo, que foi o que vos interesou, que non vos interesou, que curiosidades tedes, que creedes vos que o libro o foi un coñazo. Bueno, pois podedes, se queredes, temos aí algunhas preguntas. Temos hasta 11:15, sí. Non quero enrollarme eu, prefiro que haxa... Vale, pois, a ver, Hugo, podes empezar? Si queres, levántate, Hugo, para que saia... Vale. Cada época a que saia a primeira edición do libro, no 2006, uns meses despois da morte de Franco, hubo complicacións ou impedimentos a hora de realizar as entrevistas que se publicar agora? Non, a hora de realizar as entrevistas non. Eu falei ca xente e en xeral a xente tiña ganas de falar, todos os escolleitos, todos eles foron moi xenerosos, recibiron aquel rapazolo, como digo eu, novo de 24 anos, que era un xornalista xa, eu xa traballaba no xornalismo, porque eu empecé a traballar nos xornais e nas emisoras de radio facendo información de moi novo, xa con 19, 20 anos estaba nas redaccións escribindo, pero recibironme moi ben e todos falaban. Unha certa autocensura hai. Pero se ledes as entrevistas, a ventaxa que ten é que o que quedou é o que paga a pena. Non é un libro, non hai esas preguntas que facemos ás veces os xornalistas que son preguntas de circunstancias, preguntas do momento, e que pasa o día, que é un pouco que ten o periódico, que pasa o día, pasa a noticia e morre o periódico e o día seguinte hai outro periódico novo, non? Non, este é un libro que está escrito pensando en que ia durar, que ia permanecer no tempo. Eu era consciente, segundo ia avanzando no libro, que estaba asistindo a un documento, como que construí unha radiografía histórica dunha época, dun momento, que era ese momento do que ti estás falando. E entón, se ledes a Ferrín, Ferrín xa está falando aí dunha revolución, e está falando dunha Galicia independente, e está falando de que a única solución que ten Galicia é esa independencia. E Otero Pedrallo fala de que o seu futuro, que futuro espera vostede para Galicia? Pois, e di Otero Pedrallo, pois a mí gustaríame unha república campesina. Todos eles, Alonso Montero fala do marxismo e do Partido Comunista, pero falan con mesura. E iso é bo para o libro, porque entón o libro gaña en solidez e perde en exhibicionismo,
que ás veces un pouco neste tipo de entrevistas faise, a xente tende a fazer así declaracións moi de titular de periódico, non? A xente que di porque pensou moito o que estaba dicindo, e además en moitos casos dinlles ler outra vez as entrevistas para que estivesen de acordo exactamente co que estaban dicindo, porque eu era consciente de que estaba escribindo ese libro documento que debía permanecer, que ao cabo do tempo, como é o caso, ao cabo de 41 anos, o libro siga tendo vixencia e siga sendo útil para aqueles novos, aqueles rapaces e rapazas que agora entrades na literatura galega e tedes curiosidade pola literatura galega, que puiderades ter aí un guieiro informativo e un retrato daqueles personaxes que protagonizaron capítulos importantes. E logo o libro, bueno, naquele momento vos pensade que a Editorial Galaxia foi unha editorial que durante moitos anos viviu sin matrícula recoñecida, sin matrícula de empresa. Non lle daban a matrícula porque decían, bueno, vayan vostedes publicando e se publican algo que non nos gusta, cerrámonos. E entonces esa era unha especie de ameaza permanente sobre a editorial que ia publicando sempre sin autorización. Cando saiu o libro, pois o libro enviouse non a censura, si, a censura, era unha censura máis branda, pero era unha censura, e non contestaban. Eso que quería decir, alá usted, publiqueo, pero como haxe unha denuncia, cerramos a edición e multámonos. Eso facía ser cos periódicos, non pensedes que periodistas ou periódicos que hoxe ás veces asombra, como é posible? Pois de repente a Voz de Galicia, por aquelas datas, por exemplo, multaron con casi 1 millón de pesetas, medio millón de pesetas daquela, por un artigo de Afonso Álvarez Gándara de defensa da lingua galega. Opa, medio millón de pesetas. Pero claro, medio millón de pesetas daquela era unha pasta, non pensedes que son agora 200 euros. Bueno, pois un pouco, esa era a circunstancia e o contexto. Pero o libro, cando saiu, de repente, tivo un éxito tal que publicámoslo, saiu en agosto, e en decembro xa estábamos na segunda edición. Fixéramos unha primeira edición de 3.000 exemplares, e en decembro estaban reimprimindo. A Feira do Libro de Vigo, recordo a que eu presentei na Feira do Libro de Vigo, bueno, foi un éxito espectacular. Estaba comigo Eduardo Blancamor, o pobriño, e el iba firmando un libro e eu asinaba 12 ou 14. Porque eu tamén era xornalista en Radio Popular e entón era unha persoa así moi coñecida, popular, entón a xente viña a min, era un rapaz novo, caía en gracia. Entón don Eduardo decía, non apures tanto as firmas, deixaos que fagan cola, que non tes experiencia, hai que deixalos que fagan cola para que se fagan cola, senón aquí te ibas firmando aí rápido e tal. Pero foi unha experiencia moi bonita. A mí unha das entrevistas que máis me impresionou foi a de Ramón Piñeiro. O seu paso clandestino a Francia a pé polos Pirineos ou o seu traballo para concienciar o galeguismo aos estudiantes universitarios. Recordo cando conta que no ano 1936, no inicio do golpe de Estado, a verdade é que a forma que ten de escapar a resistencia clandestina fixeronme pasar páxinas nas outras páxinas sen me dar conta. Cal foi para ti a entrevista que se te fixo máis amena e o autor que máis te impresionou? Esa de Ramón Piñeiro é moi impresionante, porque era a primeira vez que Piñeiro contaba iso. Eu coñecí a Piñeiro nese libro, cando estaba escribindo ese libro, porque non tive a oportunidade de falar con él, e ele abriuse e contou iso. Entón eu recollino, despois volvín falar con él para que me confirmara todo aquilo con aqueles datos, despois ele xa foi precisando, pero non se botou para atrás, contou todo aquilo de como el, con moi pouquiños anos que estaba ali defendendo a República en Ourense, pois logra escapar, como contas ti, pois milagrosamente, porque simplemente, de repente, foise escaqueando e ele estaba ali, bueno, non era unha persoa moi significada, pero xa era unha persoa que no Partido Galeguista, nas mocidades galeguistas, intervira públicamente na defensa do Estatuto, etc. E esa foi unha entrevista moi emocionante, estou de acordo contigo. A cal é a que máis me gustou a min? A min gustoume moito a de Eduardo Blancamor, porque é unha especie de análisis psicoanalítico que fai de si mesmo a través dos seus libros,
Gostoume moito de Otero Pedrallo porque viaxas un pouco por todo o que é aquel mundo da Galicia dos vellos fidalgos e da Galicia da xeración nós e da Galicia de Vicente Risco e de Castelao. Chega casi, fala de cousas así moi... Porque depois fala da economía e fala de como el concibe a literatura, dos seus libros e demais. Contovos unha anécdota. Para a primeira entrevista, eu creo que empecé a falar con Alonso Montero no 73, ou así. É unha anécdota moi simpática que eu fui a entrevistalo para unha revista universitaria e aí está o primeiro núcleo do que logo sería a entrevista con Alonso Montero. E fomos Ángel Basante e máis eu, que éramos compañeiros. Ángel Basante agora é o presidente da Asociación de Críticos Literarios de España, presidíamos en Santiago xuntos e alá fomos de Santiago a Ourense nun 600 que tiña o Basanta. Chegamos e Alonso Montero recibirnos na súa casa de Lugo. Era un profesor en Lugo moi querido e moi admirado polos seus alumnos e con moitos problemas co franquismo. Entrevistámoslo ali, moito devagar e tal, e logo cando chegamos a volta da entrevista a Burgo das Nacións, que é onde vivimos en Santiago, a gravadora non gravou nada, en blanco a gravadora, e aquela noite tive que sentar e reconstruir de memoria, recordando o que nos dixera Alonso Montero nesa entrevista punto por punto, e non me vou quedar moi mal, porque Alonso nunca se queixou do que dixera e do traballo que eu fixen de reconstrucción. E logo hai outra anécdota simpática, e é que cando eu casei no 75, que a miña moza vivíamos xuntos, pero decidimos casar. Casamos e aquela noite pasamos no Hotel México en Vigo. E estábamos pendente de que nos deran o piso, unha guardilla que alugáramos ali con mobles na zona da Bella do Casco Vello e non nos la daban porque non estaba limpa e tal, entón quedamos ali e dixen, pois que facemos? Entón chamei a Luis Xoane por teléfono. Señor Luis Xoane, sí. Mire, son un xornalista de Vigo que quero entrevistalo e tal. Como te chamas? Víctor Freixanes. E onde traballa? Pois traballo para o Diario Informaciones e escribo cousas nos periódicos e en Radio Popular. Pois ala, vente para cá, collo o tren e vente para cá. Así era aquela xente, E eu metime no tren con a miña muller, ala marchamos no libro da fotografía de Malós, que é a miña muller. Chegamos ali, nos esperaba Marino Dónega no andén, meteronos na casa, Maruxa e Luis Xoane, e ali nos recibiron, nos trataron. Eu teño un retrato de Luis Xoane que me fixo el, que ter un retrato de Luis Xoane é como ter un Picasso na casa, un retrato que me fixo Luis Xoane, porque cheguei ali, depois de falar, dixo, ponte aí contra a pared. E mentre eu estaba falando con el, e iba pintando, fixo un retrato, e lo teño na casa enmarcado, e incluso publicouno despois no xornal A Voz de Galicia. Eran personaxes moi xenerosos, moi abertos, e sobre todo pensando en que aquel que entraba pola porta era un rapaz de 24 anos. O sea que era un xesto de cariño, de confianza, de xenerosidade grande que, bueno, que non todo o mundo fai, non? O sea que eu estou moi agradecidos a aqueles 12, non? A eses 12. Máis. Que repercusión tivo a publicación do libro? Como? Que repercusión tivo a publicación do libro? Pois o que che dicía antes, en 3 meses acabouse a primeira edición, a segunda edición en outros 3 ou 4 meses. Houve moita, logo houve unha edición, outras edicións en galego, pero houve outra edición en castelán, en Plaza Janés. A xente quería saber cousas. Era unha época onde se producía o cambio da dictadura á democracia e había unha pregunta no aire. Galicia que é? Galicia, onde están a súa xente? Onde está o seu discurso cultural e político? Onde está o futuro e a realidade do seu idioma? Entón, había unha curiosidade social enorme polo libro. E iso é o que explica tamén que o libro tivese a aceptación e o recoñecemento que tivo. Foi o libro máis citado, todas as investigacións, todos os traballos que depois se fixeron de historia contemporánea de Galicia ou de historia da literatura galega, pois citaban sempre ese libro, porque casi era a primeira vez que dun xeito sistemático se recollían todas aquelas testemunhas, aqueles diálogos ca xente que contaba a súa vida, porque claro,
aí están todos, por exemplo, o tema da emigración, as polémicas de emigración, o tema do conflito entre a Galicia rural e a Galicia urbana, o tema do atraso de Galicia, o asunto do Estatuto de Autonomía e toda a represión política despois da Guerra Civil, os mortos, os paseados, os perseguidos, etc. As posibilidades de futuro de Galicia na nova democracia española que se estaba cocendo, que se estaba discutindo. Pensade que agora parece que todo está feito, parece que isto era non lo feito, pero eu ainda vivín a dictadura, teño recordo da dictadura, da memoria dos meus pais na guerra, que foi unha experiencia terrible, e aqueles anos, entre o ano 74, 75, 74, que cando empeza a morrer Franco, porque Franco estuvo morrendo un montón de tempo, no 74, 75, hasta 81, que se vota o Estatuto de Autonomía de Galicia, e 82, o tejerazo, o golpe de Estado que intenta os sectores de autonomía, debe ser unha época que agora, vémola agora, foi unha época para nós os xornalistas que vivimos aquilo apasionante, pero unha época onde recibíamos, eu falaba galego na radio porque a mí permitironme desenvolver todo en lingua galega na radio, en Radio Popular daquela, e recibía anónimos imos de colgar mal español e cosas así, claro. E estábamos na emisora e recibíamos amenazas de bomba, dábamos o parte informativo e recibimos amenazas de bomba. Entón, nós éramos aquela tan atrevidos e tan... Pois seguramente desalosaríamos a emisora. Daquela, o que decíamos era, nestes momentos acabamos de recibir isto e nós seguimos aquí. E a verdad que a audiencia da Radio Popular, seguramente alguna das vosas profesoras recordará esa época, era impresionante. Logo, se cargaron a emisora, pero se cargaron os euros de Madrid porque quixeron facer negocios, pero ese é outro capítulo para outro libro. Mira, podes acabar de facer esa pregunta e podemos despois a número 4, Alba, enlazas ti, vale, para xuntar as dúas, vale? Pensaste en facer unha segunda parte para incorporar outros autores importantes como Rafael Dieste, Álvaro Quinteiro, García Saber, ou incluir tamén alguna muller como Susana Torres? Alba, desde... No libro, antes de comezar coas preguntas, describes o persoeiro e engades información para contextualizar históricamente a súa obra. Canto tardaches en escribir o libro e recompilarte da información dos autores e que medida de tempo che levou facer cada entrevista? Como profesor de xornalismo, que nos poderías dicir sobre cales son as claves para facer unha boa entrevista? Está moi ben a pregunta. A ver, rápido, porque eu enrollome moito. O libro tardei, non sei, empezamos a concebir, porque o libro ten outros 4 protagonistas que son a dedicatoria do libro, está dedicado a 4 persoas, a Malós, que era a miña muller, a miña compañeira daquela, a Ramón Villares, que agora é o presidente do Consello da Cultura Galega e unha das persoas máis sobranceiras na historia na historiografía, na ciencia histórica en Galicia, e daquela vivimos juntos na mesma habitación, na mesma pensión. E Xosé María García Palmeiro, que foi un xornalista importante e que agora está xubilado e que tamén estaba no grupo, e Ernesto Pedro Darxa, que depois se dedicou a política ca UCD e perdímolo e non sei onde andará. Pero, eso representan aquel grupo de amigos que nos facíamos preguntas e que queríamos saber que como naceu o libro, intentando buscar. Escollimos 12 porque é un número máxico, un número simbólico, 12 ovos, unha cesta, as cousas véndense por dúcias e cóntanse por dúcias na Galicia tradicional, entón era unha maneira de dicir, bueno, 12, e hai que coller 12, 12, 12, e 12 que sexan representativos dese período histórico que vai dende o século XIX hasta hoxe, hasta os nosos días, por decirlo así, e, por tanto, hai un discurso, se vos fixades, un discurso cronolóxico que empeza en Otero Pedrallo, en Valentín Paz Andrade, etc., e acaba en Casares, e, ademais, que fose tamén plural, que fosen registros distintos, non só ideolóxicamente, sino temáticamente. Está a economía, está a religión, Monseñor Araúxo, un bispo, está o mundo das letras, pero tamén está o mundo da ciencia, está o mundo do xornalismo, Valentín Paz Andrade, está a emigración e as polémicas da emigración, de Celso Emilio Ferreiro e Luis Oane, etc. Están recollidas un pouco a tensión que podía haber ali. Ausencias, sí que as hai.
Pero o libro está construído dende tamén o discurso lingüístico, político e galeguista. E había autores ou que se repetirían o discurso, como se eu entrevisto a Rafael Dieste, acabaría falando do mundo de Luis Seoane. Xa está Luis Seoane aí falando diso, ou xa está Celso Emilio Ferreiro, ou xa está Valentín Paz Andrade. Entón, eu tiña que deixar alguén fora. Álvaro Cunqueiro non está moi fundamentalmente porque para nós que estábamos militando na esquerda, etc., Álvaro Cunqueiro era un franquista, era un señor colaboracionista con Franco e non o quería volver. O sea, eu teño unha gran admiración literaria por Álvaro Cunqueiro, me parece un escritor gigantesco, pero daquela nós tamén éramos fruto dunha época e, por tanto, deixámoslo fora. Está fora Francisco Fernández del Riego, porque xa Galaxe estaba representada por Xaime Isla e por Ramón Piñeiro. Está fora Isaac Díaz Pardo, porque estaba representado, esa corrente estaba representada no libro por Luis Seoane. É dicir, había que deixar fora porque había que asustarse a 12. E por que 12? Era un pouco como un soneto. Un soneto son 2 cuartetos e 2 tercetos. Podes fazer verso libre, podes facer rima sonante, podes facer rima consonante, pero son 2 cuartetos e 2 tercetos, e aí vale todo, pero non pode romper ese molde. Entón, esa era unha disciplina que había para a construcción e a lógica interior do libro. A mulleres, sí, non as hai, pero que naquel momento a visibilidade da muller era cero. Xoana Torres naquel momento era unha señora de Ferrol que vivía en Vigo, que falaba pouco, que apenas tiña relación social e que tiña 2 libros publicados, como moitísima xente. María Xosé Queizán, que podía estar aí porque despois foi unha das voces do feminismo máis significativas, aínda non publicaron os seus libros de feminismo, os seus libros que a facían original. Tiña unha novela, A orella no buraco, pero, bueno, para iso xa estaba representado Méndez Ferrín ou outros dentro do libro. Entendes? É dicir, non había iso. Se hoxe eu, e contesto a tua pregunta, tivese que escribir ese libro primeiro, non o escribiría, porque ese libro tedes que escribir vos. Vos sois desos que tedes que empezar a pensar que 12 galegos e galegas hoxe merecerían ser entrevistados para falar dos últimos anos e do proxecto de futuro que hai detrás. E, dende logo, nunca serían xa 12 galegos, serían polo menos 6 galegos e 6 galegas. Porque unha das cousas que caracteriza a estes cambios enormes que se produciron nos últimos tempos, nas últimas décadas, nestes 40 anos, é a irrupción, a presencia poderosísima da muller na creación, na vida creativa galega. E iso é unha conquista impresionante, que daquela non había, ou había, non digo que as mulleres non estiveran presentes, que sí, pero eran un pouco as mulleres estaban detrás de Ángel Casal, o primeiro gran editor da Xeración Nos, está María Miramontes, que era costureira, pero que era tamén a que traballaba na imprenta, que lle facía as cousas, pero era sempre esa frase, esa parvada que se di, bueno, non é unha parvada, pero que ides entender que detrás dun gran home hai sempre unha gran muller. Bueno, pois sí, detrás dun gran home. Agora eso non existe, afortunadamente. A vosa xeración xa non é así. A vosa xeración, a muller está aí presente, ou na literatura galega contemporánea, vos vedelo, porque se facedes unha escolma, por exemplo, das escritoras e dos escritores dos últimos 20, 30 anos, xa hai mulleres a esgalla. E xa hai mulleres, ademais, premiadísimas, recoñecidas internacionalmente, como Marilar Aleixandre, ou como Fina Casal de Rei, ou como Rosa Neiros, ou como Inma López Silva, ou como María Sánchez. Podemos empezar a dar, ou esta, como se chama, esta que ten a calceta, María Raimondo, é dicir, hai un montón, unha chea deles, poetas, poetisas, que xa non digamos as cantantes, o mundo da música, Sés, etc., a Lucía. Pensade nas gaiteiras, onde se viu? A Cristina Pato, outro día veu de Nova York. Cristina Pato é unha das gaiteiras poderosas que ten Galicia, veu de Nova York a dar unha conferencia na Asociación Galega de Investigadores para a Comunicación que organizamos en Santiago, e arrasou.
unha conferencia sobre creatividade, sobre estrategias didácticas da creatividade nos Estados Unidos e sobre a súa propia experiencia como artista. Traballa en Harvard, da universidade máis importante, dunha das máis importantes dos Estados Unidos, traballa en galego e en inglés, se vedes a súa web está en galego e en inglés, e foi contratada agora, o que pasa que non quiso ir, porque tiña que era moita distancia, en California. Entón vai a California, en Los Ángeles, está en California e tal. Traballa con Yo-Yo Ma e un dos grandes violonchelistas do mundo, e toca a gaita e o piano, pero non renuncia a iso. Está Cristina Seivane, Susana Seivane, que é outra das nosas grandes músicos, pero está o mundo das artes plásticas, está o mundo do cinema, está o mundo das artes escénicas, do teatro, o mundo, a muller entrou para non irse xa para atrás. Eso é irreversible. Depois hai outros conflictos que están aí, que veces falamos. Na miña facultade, o 80% sodes mulleres. E alguén dirá, sí, pero directoras de periódico aí non hai. Bueno, hai unha presidenta dun grupo de comunicación importante en Galicia, que é a presidenta do grupo El Progreso, que é unha muller. Pero xa chegarán. Iso é irremediable, porque o que se vai subindo é xeracionalmente na ocupación de postos importantes e significativos dentro das organizacións tamén periodísticas. Bueno, o mundo da política hoxe está aí, pois... e é algo que a Academia está intentando tamén cuidar especialmente, porque temos que forzar a máquina para que a muller estea cada vez máis presente na Academia. Agora, a próxima académica, eu espero que sexa unha muller, ainda non se sabe ni sequera oficialmente a candidatura, o día 15 me parece que oficializaremos as candidaturas, pero eu espero que sexa unha muller, unha muller a que se dedica ao Día das Letras Galegas do próximo ano, unha muller vai entrar o día 2 como académica de honra, Marina Mayoral vai entrar na Academia, é dicir, hai que facer tamén un esforzo activo de visibilidade, pero é un feito, un cambio gigantesco na realidade social, un cambio gigantesco que incluso produce convulsión. E ainda que non teña que ver co libro, ten que ver co libro, vou vos decir. Estamos asistindo a esa barbarie do feminicidio, dos asesinatos de mulleres, asesinatos e abusos. Para mí o problema non é tanto matar, que é un problema, sino ese desprecio que se fai nunha mirada, nunha descalificación, nun considerar menor a compañeira ou a compañeira de traballo ou a muller, simplemente como se fose un obxecto que está aí. Eso tedes que cambiarlo radicalmente, e iso é algo que afecta a vos e a nós, os homens. Non é unha... hai uns meses houve unha concentración de protesta por unha morte violenta en Santiago, e ali na facultad chamaronme, os alumnos dixeron, aquí imos baixar a... deixasnos uns minutos porque imos facer unha concentración aí no hall da facultade de protesta e tal, e eu dixenlle, sí, deixo vos uns minutos e vou con vos, porque eso tamén me afecta a mí, que maten a unha muller tamén me afecta a mí, como ser humano e como home. Baixei, éramos uns 40, o único profesor, o único home era eu, e entón eu mirei e encontrei algúns alumnos que estaban sentados nas escaleiras mirando a concentración. E dixo, que pasa? E dixeronme, é que é cousa delas. Mentira! É cousa de todos nós. Temos que facer unha sociedade distinta, onde ese tratamento dos seres humanos sexan homens e mulleres, que os dous son seres humanos con igualdades absolutas. Cal é o problema da violencia, na miña opinión? Que a muller, en moi pouco tempo, ocupou espacios que hasta agora o macho tradicional consideraba que eran seus. E entón, eso é algo parecido ao que pasa ca lingua galega. Que pasa ca lingua galega? Mentres a lingua galega foi a lingua das aldeas, mentres a lingua galega estaba ali arreconchada nas tabernas e nas casas dos avós, mentres a lingua galega era a lingua, bueno, sei, das cancións, de resoubeo, dos chistes fáciles e tal, bueno, non pasaba nada. O día que a lingua galega empeza a dir, non, eu quero estar no Parlamento, eu quero estar na cátedra universitaria,
Eu quero que me traten igual que a calquera lingua, con todos os... Aí empezou os conflitos. E iso que está pasando tamén ca muller, que entra unha nova realidade e hai o que se chama unha crise de crecemento, unha sacudida social. E nós temos que ser moi conscientes, igual que ca lingua, temos que ser moi conscientes dos dereitos dun país que ten unha lingua propia que temos que defender porque a nosa identidade, temos que ser moi conscientes de que estamos defendendo a dignidade dos seres humanos, a nosa propia dignidade, para que non nos dé a vergonza aos machos andar pola rúa, porque vamos ao lado dos nosos iguais, que son homens e mulleres. Deronse pasos gigantescos, pero as convulsións, os cambios sociais producen sacudidas, é un pouco como que chamábamos nosos pais as crises de crecemento, cando de repente tes o rapaz ponse enfermo. Que pasa? E o médico, é que é o medrío, un estirón. Se o rapaz sube e supera o medrío, pois é máis home, está máis feito, ou máis muller, está máis feita. Pero claro, se non o cuidamos nese estirón, nese medrío, se non lle damos antibióticos, se non o levamos ao médico, pode morrer. Porque ese estirón, ese medrío, sacude todo o corpo. E é o que nos está pasando. Entón, vexámoslo con optimismo. Estamos avanzando no reconhecimento da lingua, estamos avanzando no reconhecimento da muller, estamos avanzando na igualdade, estamos avanzando na democracia, pero introduces novos elementos de igualdade que sacuden o sistema tradicional. E entón temos que ser moi firmes na defensa do horizonte de futuro para que non nos leve por diante a sacudida. E iso afecta á muller. A pregunta da periodista, pois mira, e acabo, un xornalista, o segredo da boa entrevista está en saber do entrevistado tanto ou máis que a ele. Se o día de mañá vas facer unha entrevista como xornalista, procura ir documentadísima respecto da persoa que vas a entrevistar. Por qué? Porque espera, casi tes que adivinar ti as respostas que vai dar. Eu, cando fui a entrevistar ao Otero Pedrallo, non digo que lera todo o Otero Pedrallo porque iso é imposible, pero lín todas as novelas do Otero Pedrallo, os ensaios máis significativos do Otero Pedrallo, e aquel, ou polo menos tiña opinión sobre o que significaba cada un dos títulos, dos pasos da obra, dos momentos da biografía de Otero Pedrallo. E o mesmo con Celso Emilio Ferrero, o mesmo con Monseñor Araúxo, o Obispo, ou o mesmo con Méndez Ferrín. Para que cando fales con eles, non conten o que eles queren contar, sino conten o que ti queres saber. E teste que poñer sempre na mentalidade do lector ou da lectora, na mentalidade da audiencia. Cando nos sentamos diante dun micrófono con unha persoa entrevistada ou diante dunha cámara de televisión, non temos que pensar en nós. Non somos os mediadores, pero é a audiencia. Somos os que nos están leendo ou os que nos están escoitando para os que traballamos. Por tanto, temos que saber facer as preguntas que creemos nós que o público, a audiencia, ten na cabeza e que a través de nós temos que formular. Por qué? Porque se o faz así, se ti vas documentada e vas informada, o entrevistador te respeta. E entón dice, esta chica sabe de que vai, non podo contarle calquera cousa. Sino, eu que levo moitos anos xa neste oficio, escribo un libro e aparece sempre unha periodista, un periodista e dice, oiga, usted que é? Pois un escritor, e que ten aquí un libro así, de que vai o libro? Segunda pregunta, e este libro costoulle moito tempo escribilo? Terceira pregunta, mire, e podeme contar un pouco un resumen? Entón se dice, mira, vai para casa a ler o libro, non me volvas máis, porque eres un matado, ou un matado. Entón, ir ben informada, ben documentada, cando ti tes diante un xornalista que sabe de que vai, que te mides. E diste, cuidado que esta non lle podo meter gato por lebre, teño que argumentar ben e dar as respostas aseitadas e te respeto. Mirade, sería posible unha última pregunta, sei que... Perdón polo rollo, pero con as mulleres que se polo colocar a propósito, porque están pasando moitas cousas. Cristian, podes facer a última pregunta porque é especialmente tamén interesante e relevante dado o cargo que ostentas. A ver, podes, levántate, Cristian, porque que senón...
A ver, entrevistador. Se ti estás diante dunha cámara entrevistándome, repatingado na cadeira, mirando para atrás e falando para a orella, automáticamente o público di, vai, home. Veña, a ver, dime. ¿Qué actividades realiza la Real Academia Galega y qué presentes te gustaría llevar a cabo durante tu presidencia? Moitas gracias. Mira, vamos a ver, eu levo na academia, entrei en marzo. Este primeiro ano estamos intentando organizar a casa. Non é que estivera desorganizada, non, pero necesita un novo equipo a aterrar nos problemas e a facerse con eles. Eu marqueime 3 obxectivos para estes 4 anos. O primeiro é a ver se consigo estabilizar orzamentariamente a institución. A Academia é a primeira institución da lingua galega e ten ademais o mandato por lei de ser quen dicta a norma, quen dá quen estabiliza o idioma, quen actualiza permanentemente o léxico, a gramática, etc. Temos que preparar unha gramática que eu espero que este ano saia xa a gramática histórica, a gramática normativa da lingua galega, senón este ano no seguinte, pero está, bueno, prometeron meus compañeiros que se poñían a ello e que non a retrasaban máis. E entonces estabilizar iso económicamente é fundamental, porque mirade, datos que non manexa así. A Academia Galega ten de orzamento 900.000 euros. 900.000 euros ao ano. A Real Academia Vasca, que é máis nova que a nós e que ten o número de falantes bastante menos que o galego, ten 3.300.000 euros de orzamento. E ten un equipo de 25 persoas máis de 200 colaboradores. Nós temos 25 persoas e os colaboradores non cobran. E os académicos tampouco cobramos, Os vascos, non, os cataláns teñen un instituto de estudos cataláns. Teñen un orzamento de 9.500.000 euros. Son 7 millóns de habitantes, vale, de acordo, teñen 9.900.000 euros, 900.000, non 500.000 euros. Esa é unha realidade. Por tanto, eu onte estive co presidente, Núñez Feixóo, dixo, presidente, isto hai que corrixilo. Non podemos estar nesta situación. Palmadiñas, aplausos, querido Víctor, teres un tipo estupendo, claro que sí, vamos, temos que verlo e tal. Hoxe vi unha noticia no Correo Gallego que xa ponme dos nervios, porque di que falamos das políticas, non falamos de nada. Contóme un rollo sobre a política forestal, contóme un rollo sobre o tema do que van facer na conserva, sobre o 48% do leite que producimos de toda España en Galicia, e iso sabe moito, pero da lingua non conseguimos falar nada. E hoxe no periódico, eles mesmos filtraron información dicindo que falamos de todo. Mentira. Eu puxenlle un correo hoxe ás 8 da mañá, un WhatsApp, dicindolle, espero que esa nota do correo anuncie a resposta positiva que nos vas dar ás nosas demandas. E hai unha frase final que di, literalmente, necesitamos o apoio e o compromiso do Goberno de Galicia ca institución máis antiga da lingua galega. A ver que pasa. Dentro de uns meses, Fernando e os compañeiros e Delio me volvedes invitar e contovos en que queda a historia. E sabedes, na web de, seguro que entrachedes todos alguna vez no dicionario da Academia a través da... Sabedes cantas consultas diarias, diarias. Cantas consultas diarias ten o dicionario da Real Academia Galega? A ver, canto? 5.000. Diarias. 1.000.000. Diarias. 500.000 diarias, me hiciste raro, ¿o qué? 63.000, pero son 63.000. 63.000 máis 70.000 de aplicacións móviles, que non son fáciles de contar. Pero que 63.000 consultas diarias somos dúas, ou son dúas persoas atendendo todo iso. Son desbordadas. 2 persoas e media.
desbordado, pero 63.000, xa vexo que as reales ao sol e tal. Eu, cando vin, non o creía, porque que 63.000, que é de unha en unha, todos os días 63.000. Bueno, pois, eso hai que sostelo. Si queremos aumentar, si queremos facer máis cousas, que nos gustaría? O seguinte paso, que nos gustaría? Cambiar a web, dar novos servicios, abrir un museo digital de todos os fondos, abrir novos servicios, sobre todo didácticos, para os profesores e para os colexios e para as novas xeracións. A Primavera das Letras deste ano foi un exitazo, pero hai que conseguir multiplicala e aumentala. Eu quero facer uns encontros ca mocidade, hombre, se non con xente non tan novas e cadra como a vos, pero eses rapaces e rapaces que teñen entre 25 e 35 anos e que son a nova xeración que está ocupando espazos profesionais en Galicia, que se podan reunir ca Academia para falar ca Academia e sobre todo para que falen eles, non para que falemos nós, porque os académicos, como aquí está demostrado, temos unha tendencia a colocar o rollo. E a mí me gustaría que escoitarvos a vos. E acabo. Cando me elexiron presidente, cheguei á facultad e os alumnos e as alumnas, pois, o cariño que se teñen, fixeronme o paseillo. E entón cheguei á aula, sentámonos todos, entón houve unha tal Marta Otero, que é de matrícula, por certo, pero non por isto, sino por outras cousas, pero así moi pizpereta, moi botada para diante, está sempre protestando. Levantou-me e dixo, bueno, e que vas facer? O sea, a túa pregunta. E que vas facer? E entón dixenlle, pois mira, ainda non sei moi ben, deixame un pouco. Entón era moi dicir, por que non lle dades unhas vacacións a Castelao e a Rosalía e nos escoitades a nós? E a min eso quedoume na cabeza. Ese vai ser o objetivo estratégico básico. O das vacacións non, Eu non lle dou vacacións a Rosalía e a Castelao, pero prometo escoitarvos a vos, porque aí está a clave. E escoitar quer decir escoitar, non colocar o rollo, como estou facendo hoxe. Ahora, tamén vos tedes que pensar que queredes da Academia, que lle queredes pedir a Academia. Sobre todo preguntarnos que queremos facer ca lingua e a cultura deste país. E outro día, tengo aí os profesores, eu bríndome, podemos reunir incluso a máis alumnos, a falarvos de por que a lingua galega é un negocio. Por que a lingua galega é un activo económico para Galicia. Non é un adorno, non é un florero que se saca o día da procesión. Non, é un activo económico, porque é o segredo da marca. E todo produto que ten marca na globalización é un produto con capacidade. Pero iso merece outra sesión, outro día.